tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local. Toca falarmos de campamentos de verán para abrir este informativo de luns 18, porque o luns da semana que ven, luns 25, remata o prazo para apuntarse. Por tanto, benvidos, benvidas a este espazo no que está a nosa información de apertura. Comezamos. A Consellería de Benestar Social manterá aberto ata o luns día 25 o prazo para anotarse nunha nova edición dos campamentos urbanos de verán. Como é habitual, o obxectivo é axudar as familias a conciliar traballo e cuidado dos seus pequenos durante os meses de vacacións estivais. De aí que para esta convocatoria se puxesen a disposición dos veciños e veciñas 200 plazas, 70 nos meses de xullo e agosto e unha trintena para as quendas de xuño e setembro. Estes campamentos vanse desenvolver nas dependencias do Colexio da Madalena en horario de 10 a 2:30 da tarde ou venden das 8, se opta pola opción de almorzo. Están dirixidos a menores de entre 4 e 12 anos de idade. Novamente, poderás escoller nos meses de xullo e agosto o mes enteiro ou tan só participar nunha quincena específica. Para anotarse, abonda con presentar a correspondente solicitude e a documentación necesaria no rexistro municipal ata o día 25, como dicíamos, como data límite, aínda que tamén hai opción de facer a inscripción mediante a sede electrónica municipal en sede.aspontes.org. En canto ao custo por campista, os meses de xuño e setembro, as inscripcións custan 10 euros e 40 en xullo e agosto. Ao igual que en edicións anteriores, de registrarse un maior número de solicitudes que de plazas, aplicarás un sistema de baremación, tendo prioridade a aquelas familias con persoas dependentes ao seu cargo e que os dous proxenitores estén a traballar ou a realizar algún curso formativo. Para notar máis información, pódense consultar as bases na propia web municipal www.aspontes.org. E mañá temos en Aspontes unha nova visita da unidade de doazón de sangue, unha unidade móvil que ven ata a nosa localidade e que virá ademais en Senllas Quendas pola mañá e pola tarde. Dobre oportunidade para sermos solidarios e solidarias. A unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia visitará mañá a nosa vila para apelar unha vez máis á solidariedade dos veciños e veciñas das Pontes. Novamente na Praza da Capela do Carme vai quedar instalado o autocar de doazón que abrirá as súas portas en horario de 10 a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite. O obxectivo é contar co maior número de persoas doantes posibles, xa que cada día se precisan 400 doazóns para atender as necesidades dos hospitais galegos. De feito, a Consellería de Sanidade vende dar a coñecer o balanzo de 2025, en o que se realizaron un total de 105.337 doazóns de sangue, o que supón unha taxa de 39 doazóns por cada 1.000 habitantes e que sitúa a Galicia 3 puntos por riba da media estatal. Asemade, o ano pasado se incorporaron como novos doantes 9.275 persoas. Por provincias, a Coruña contou con 49.660 doazóns e unha taxa de 44 doazóns por cada 1.000 habitantes. Pontevedra aportou 39.194 doazóns e Lugo e Ourense pechan a clasificación con 8.074 e 8.409 doazóns respectivamente. Como xa lles temos contado noutras ocasións, se vostede quere participar nesta iniciativa, xa sabe que abonda con ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos, non padecer nin ter padecido ningún tipo de enfermidade transmisible polo sangue e achegarse ata autocarados na Praza do Carme en os horarios establecidos. Onte celebrábamos o Día das Letras Galegas, onte tivemos diferentes eventos. Centrámolos na banda e nas actividades do Liceo. A Comunidade Cultural Pontesa sumouse esta fin de semana a conmemoración do Día das Letras Galegas e facía da man de dous clásicos, o Festival do Liceo Recreativo Artístico e o concerto da Escola de Música da Banda Cultural Recreativa. Dúas citas que xa son tradición na nosa vila que volvían a apostar pola música, a poesía e polo patrimonio, e que tampouco se quixeron perder neste caso a Edil de Cultura Lona Tenreiro. Así o sábado, o protagonismo era para a música da man dun concerto no que pudemos desfrutar da Banda Cultural Recreativa, dos diferentes conxuntos da Escola de Música e da Banda Xuvenil. Precisamente, a agrupación que dirixe Tamara Soto foi encargada de abrir o concerto da man de temas como Better Blues ou a tan popular Rianxeira, e a que se sumaron os alumnos e alumnas máis pequenos da escola.
Seguidamente tocaba desfrutar dos distintos conxuntos musicais que interpretaron dende éxitos como Viva la Vida de Coldplay ata o Terra das Tanxugueiras ou o Canto a Galicia de Julio Iglesias. Para rematar, Daniel Novopena volvía a poñerse á fronte da banda cultural e recreativa, que tamén apostou por un repertorio da terra onde non faltaron o hino galego, a muiñeira de chantada ou a homenaxe a Miguel de Oliveira. E da banda ao Liceo, onde onte tamén festexaron o Día das Nosas Letras. Como nos teñen acostumados, foi da man unha proposta onde a música foi cousa da rondalla Vila das Pontes e da formación nas ondas do Mar de Ferrol e que deleitaron o seu público con temas como a Lela, o Verdegallo, Escoitando o teu canto ou Morriña.
Asemade, tamén o poeta local Aníbal Ánxel se quiso sumar a esta cita dando lectura a un poema. A nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán. Teus fillos vagorosos, en quen honor solate a intrépido combate dispón do peito van. Sei por ti mesma libre de indigna servidume e de oprobioso albume, rexión de Breogán. A nobre Lusitania os brazos tende, amigos, os eidos ben antigos como un puxente afán. E cumpre as vaguedades dos teus soantes pinos, dos máxicos destinos, ó Grei de Breogán. Como tamén é xa habitual nesta convocatoria, o cronista oficial das Pontes, Xosé María López Ferro, ofreceu unha pequena disertación, neste caso sobre as lendas das Pontes. O director do Museo Etnográfico de Monte Cachado puxo en valor o papel de aqueles que ao longo dos anos recolleron estas lendas, dende veciños ata o cura dos Chaos, para que non se perdesen co paso do tempo. O primeiro que recolleu as nosas lendas pontesas foi con Enrique Rivera Rocco, cura dos Chaos, o que foi o primeiro cronista oficial das Pontes. No seu libro de Historia de Puente García Rodríguez, pois, aí ten recollidas os Tres Ríos, o Rei Bermudo, a Eterna Namorada, a cidade asolagada de Valverde, os artegos de Pontoigo, os sapos cantareiros de Marrasón. Logo, Esperanza Piñeiro de San Miguel, tamén no libro de Lenda en Lenda, tamén recolleu moitas das nosas lendas. E tamén chegaron a nós por veciños que as gardaron e que as transmitiron. Por exemplo, Salustiano de Meneiro ou Salustiano de Pontoigo, Víctor Ramírez ou Víctor de Freixo. Por suposto, non faltaron algunhas destas historias e que son ben coñecidas na vila, como a da Eterna Namorada ou a da Moza do Paraño, e que o público escoitou con moita atención. Iso sí, para rematar a xornada non podía faltar o tradicional himno galego. Unha iniciativa original, novidosa de formación musical, porque foi no Conservatorio e son as Olimpiadas de Música. O pasado venres, os alumnos e alumnas do Conservatorio de Música cambiaron as partituras, as baquetas e os instrumentos pola raqueta de ping-pong, os vasos de plástico ou os globos na primeira edición das Olimpiadas do Conservatorio. A cita tivo como obxectivo dinamizar a aprendizaxe e estreitar a relación entre os diferentes membros desta comunidade educativa. Daí que non só os alumnos protagonizasen os diferentes xogos ideados para esta convocatoria, senón que tamén se contase coas familias para participar nunha serie de probas do máis entretidas. Os mestres Marcel Chirilov e Óscar Prieto deron renda solta a súa imaginación para idear unha xincana na que puxeron a proba a destreza, a habilidade e os coñecementos dos participantes. Percorridos dándolle golpes a unha pelota de ping-pong, transportar vasos de plástico sen tocalos e coa axuda dun globo, e tamén unha serie de preguntas básicas sobre música foron algúns dos retos aos que tiveron que facer fronte os equipos que competiron tanto nas probas para o ciclo elemental como para o ciclo superior. A xornada rematou con diplomas para todos os participantes, medallas de ouro, prata e bronce para os 3 mellores equipos de cada categoría e tamén cun agape do que desfrutaron tanto os equipos como o corpo docente grazas ao respaldo da AMPA do centro. Continúa as presentacións por parte de Xosé María Ferro da súa segunda xa novela de Oblea. Desta vez achegabas ata a Biblioteca Municipal e ali estivemos para contarche o que deu de sí esta nova presentación.
A xira de presentación da nova novela de Xosé María Ferro Formoso fixo parada pasado venres nas instalacións da Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco. Terceira ocasión xa na que o autor pontés presenta ante o seu público Oblea, a segunda novela protagonizada polo doutor Lafontaine e o subtenente Piñeiro, en a que Ferro Formoso mestura a súa paixón polo thriller e o misterio co seu coñecemento sobre o patrimonio histórico e natural do Eume. O autor estivo acompañado de moitos veciños e veciñas e tamén da bibliotecaria Anabel Alonso, que fixo de presentadora do evento, e daba conta, unha vez máis, da súa paixón por plasmar non só unha historia negra, senón tamén dándolle protagonismo neste caso ás fragas do Eume e a lugares como Mosteiro de Monfero, Ponte de Eume, Redes ou a Colexiata de Cabeiro. De feito, a novela arrinca coa aparición do cadáver dun monxe xunto á fronte do Mosteiro de Santa María de Monfero, nunha escea marcada polo simbolismo ritual, a presenza do veleno e a sospeita de que tras os crimes se agocha un plan perfectamente trazado. A medida que avanza a investigación, a trama entrelaza elementos de botánica, religión, lenda e violencia, contrapondo a lógica racional de Lafontaine co peso do imaginario popular galego alrededor das mouras e das lendas. E nesta, sí que é verdade que incidín máis no, digamos, no componente mitolóxico das lendas, sobre todo, está, hai, bueno, é que non vos lo podo contar, pois senón fago vos spoiler. Entón, bueno, hai algunha lenda, hai un par de lendas, vale? Hai unha lenda de Ponte de Eume e despois hai unha lenda asociada tamén a unha lenda de Mouros, vale? Non podo contar máis. E tamén quixen tratar, digamos, dende un punto a trama dende un punto de vista humorístico. Eu xa sei que, bueno, algo que na casa me din que non teño sentido de humor, sempre me dixeron. Creo que conseguín de algún xeito digamos, facer algunhas esceas humorísticas para tamén axudar a desdramatizar a trama. Entón, bueno, xa mo diredes tamén, se o pasachedes ben lendo. Hai polo menos un par de esceas que eu creo que vos van facer rir. Desde esta nova posta de longo, Oblea xa ten novas citas para darse a coñecer. Así, este mesmo venres, o autor estará en Mañón ás 7 da tarde e o día 29 na Biblioteca de Ortigueira, tamén dende as 7. E para os que desexen facerse con exemplar de Oblea, esta xa está a venda nas librerías Xandra e Jaime e tamén nos establecementos de la Mercería, Daines, Opticalia, Zocos e no Museo Etnográfico de Montecaxado. Cada vez un pouco máis perto do verán, cada vez un pouco máis perto de que teñamos festas cada fin de semana. Ímolas anunciando. Falamos de xuño e falamos de Bermúi. Bermúi vense de sumar ao listado de barrios e parroquias que xa están a promocionar as súas festas de verán. De feito, a convocatoria vai ter lugar o 13 de xuño, cun programa que botará a andar cunha celebración litúrxica a 1 da tarde. Despois arrincará a música cun concerto a Rondalla Vila das Pontes, o que seguirá a sesión Bermuda xornada a cargo do grupo Alma Latina. Para repoñer folgos, nada mellor que un xantar popular que arrincará ás 3 da tarde, que vai contar con empanada, polvo, costela, grella, sobremesa, café e bebidas, e que terá un prezo de 35 euros por adulto, 15 para os menores de entre 6 e 12 anos e de balde para os menores de 6 anos. De feito, os tickets están xa a venda ata o día 6 de xuño nos bares Calvo, na taberna de Ribadeume e mediante a comisión de festexos. Pola tarde haberá hinchables e diferentes sorteos e xa a noite unha verbena na que a música volverá a ser cousa da formación Alma Latina e do grupo Rosán. Repasamos agora tamén o que deu de si a información deportiva desta fin de semana, unha nova referencia informativa neste espazo de luns 18. O CD As Pontes despedíase onte da tempada con derrota contundente por 0-6 diante do Sporting Meicende. Os azuis pechan a táboa a 10 puntos do penúltimo e a 20 da salvación, pero co obxectivo de traballar de cara a vindeira tempada para lograr mellores resultados. Tamén remataban competición os veteráns cun empate a 4 na casa do colista o Cambre. Os de Mieres manteránse o ano que ven en división de honra con 5 puntos por riba dos postos de descenso. E xa en fútbol sala, éxito total no Deportivo Organizativo do Lago Sport na disputa esta fin de semana do torneo feminino de base. Ademais do nivel amosado polos equipos participantes, hai que salientar os resultados das locais que chegaron a 2 finais sumando un título. A victoria foi para o equipo Levín, mentres que as infantís perdían a penaltis na final contra a Burela, logo de rematar o partido con empate a 2 goles. Agora toca o torneo masculino, que será esta fin de semana, en categorías que van dende a Biberón ata Cadete e que se van disputar o venres, o sábado e o domingo. E con respecto á competición regular, o equipo senior masculino gañaba 5-3 o Narón Futsal e o cadete feminino empataba 5 co Fervenza, pero gañou nos penaltis e pasa así á final da Copa Galicia.
As derrotas chegaron para o cadete B, 1-7 ante a Unidade de Fene e para o infantil masculino que caía por 2-1 ante o Parrulo. E o Esteo B sumaba unha importante victoria esta fin de semana. Gañaba Narón ou Estrella por 7-8. Tamén vencía o equipo infantil 7-4 aos Araibas, os cadetes gañaban a Unidade de Fene por 5-6 e os alevins o Parrulo B por 5-6 tamén. Outro torneo que esta fin de semana triunfaba nas Pontes foi o de hóquei. Apostaba pola categoría de veteráns o Clube Pontes e montou unha festa do deporte e a nostalgia con moitas caras coñecidas das mellores épocas deste deporte da vila. Os coruñeses do Dominicos vencían por diante dos anfitrións ponteses e os asturianos do Telecable. Ademais, xogouse un partido de exhibición de mini iniciación co hóquei Narón para que os máis pequenos e tamén puideran desfrutar deste deporte e tamén tivemos liga regular coa victoria dos Benxamíns ante o Raxoi, na mentres que o equipo alevín caía ante o Liceo. En baloncesto, o equipo cadete mixto do Baloncesto As Pontes gañaba o dobre compromiso da fin de semana ante o BBCA por 57-91 e ante o Baxi por 39-96. O equipo infantil femenino caía na casa 53-75 co BBCA e o mixto perdía con Narón por 57-68. Foi todo por hoxe. Moitas grazas por a atención prestada. Convidamos a volver mañá. Aquí estaremos nas cámaras da televisión local para contarche a información local. Será de mañá martes 19. Deica mañá. Grazas. Boa noite e bo descanso.